Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. O 8 de xuño de 1901, Marcela Gracia Ibeas e Elisa Sánchez Loriga contraíron matrimonio na igrexa de San Xorxe na cidade galega da Coruña. Para a ocasión, Elisa fíxose chamar Mario e decidiu vestir un traxe de pantalón e chaqueta masculinos. Día antes, o mesmo sacerdote tiña bautizado ao xove Mario, quen lle fixera creer que era fillo de pais protestantes ingleses e quería converterse ao catolicismo. Ante a aparente devoción do xove, o sacerdote non debeu sospeitar cando lle dixo que tamén desexaba casar con Marcela, a persoa coa que tiña convivido nos últimos anos. Mais dun século despois, o casamento de Marcela e Elisa continúa a inspirar libros, exposicións e artículos. E recentemente o Concello da Coruña, no noroeste galego, anunciou que dedicará unha das rúas ás dúas protagonistas daquel casamento, reivindicando como un caso pioneiro de matrimonio homosexual. Mais a historia de Marcela e Elisa, unha das máis extraordinarias historias de amor de todos os tempos, en palabras do escritor galego Manuel Rivas, non comeza o 8 de xuño de 1901 nen acaba en Galiza, senón ao outro lado do Atlántico. Coñecéronse cara a mediados da década de 1880. Marcela estaba estudando na Escola de Magisterio da cidade herculina e Elisa, que estudiara previamente a mesma carreira, estaba traballando ali. Ali se enamoraron, comenta a BBC Mundo Narciso de Gabriel, autor do libro Marcela e Elisa, alén dos homes, publicado en galego en 2008. Durante máis dunha década, dende 1888, as dúas mulleres conviviron en distintos lugares da provincia da Coruña. No entanto, en 1901 deciden casar e nese momento acaba a súa vida de anonimato. Despois da boda foron dar un paseo e fixéronse unha fotografía con José Selier, que era un dos fotógrafos máis importantes da cidade, e volveron a Dumbría, o pobo onde traballaba Marcela. Xa durante o traxecto, algúns pasaxeiros descubriron que Mario en realidade era Elisa, relata de Gabriel, quen tamén é decano da Facultade de Ciencias de Educación da Universidade da Coruña. Ao chegar ao pobo de Dumbría, os veciños desvelaron o engano e as noticias do extraño caso non demoraron en chegar á Coruña. A prensa local iniciou unha cobertura exhaustiva. O público mostra un grande interese por coñecer os pormenores da historia. A prensa gráfica compite por publicar a exclusiva da fotografía. O suceso tivo unha repercusión enorme non só en Galiza, senón tamén na prensa madrileña e na prensa de outros países como Francia, Bélxica ou Argentina, apunta de Gabriel. Mais o engaño só saiu á luz pola ousadía que tiveron ao volver ao lugar onde tiñan vivido como dúas mulleres até hai uns días antes, agrega. Ante o acoso da imprensa e a persecución da Igrexa e a policía, o xuíz decretara a súa busca e captura e a parella fuxe de territorio estatal español e aséntase na cidade portuguesa do Porto. Ali, Elisa farase chamar Pepe e de novo baixo a apariencia dunha parella heterosexual, as dúas namoradas conviven como marido e muller durante 2 meses. No entanto, no 18 de agosto de 1901, a petición da Policía Española, son detidas e encarceradas. Prodúcese en Portugal un movemento de solidariedade coas dúas españolas matrimoniadas, como din nos titulares da imprensa, e ten lugar unha cobertura mediática tan espectacular, polo menos, como a que tiña sucedido en España.
A imprensa toma partido a favor da causa de Marcela e Elisa e unha grande parte da sociedade portuguesa e algúns españois residentes no Porto tamén defenden as dúas mulleres, destaca de Gabriel. E a pesar de todo ese chamativo ir e vir de noticias, España solicita a extradición da parella e Portugal acepta. Antes de que se produza a entrega, no entanto, Marcela e Elisa volven a escapar, esta vez con dirección a Argentina. Nova fuxida, novo cambio de identidade. En Buenos Aires, Marcela farase chamar Carme e Elisa María. Estamos en 1903 e pasaron xa 2 anos do matrimonio. Aí continúa, Elisa é a primeira en chegar a Argentina, pouco despois fai no Marcela, e acompañada dunha nena, a súa filla, que nacera no Porto o 6 de xaneiro de 1902. Mais que ten esa nena, quen era esa nena que naceu 6 meses despois do matrimonio das dúas mulleres, e que función ten esta historia? Pois a filla creo que ten un papel central en toda esta historia. Creo que se decidiron casar foi por dúas razóns. A primeira é o que apunta Elisa cando é entrevistada pola imprensa portuguesa. Segundo esta versión, Marcela quedou embarazada, quedou grávida como consecuencia das relacións que tiña cun xoven do lugar, que Elisa o transvestiu para dar cobertura ao neno ou nena, relata de Gabriel. A segunda hipótese, que a min é a que máis coa que máis concordo, mas recoñezo que non teño ningunha base en que sustentala, é que puido terse tratado dun embarazo premeditado, é dicir, que Elisa e Marcela non se conformaban con se converteren en marido e muller, mas que querían ter descendencia, suxire o autor. Non obstante, pasara o que pasara, sucedese o que sucedese, o matrimonio avanza e avanza na Argentina. Un matrimonio sen home, entre aspas, que continúa causando hoxe tanto asombro, tanta inspiración como fai 100 anos. A propia escritora galega Emilia Pardo Bazán, contemporánea de Elisa e Marcela, en grande parte precursora tamén de boa parte do feminismo, expresouno con claridade nun artigo dedicado á parella. Declaro que para conseguir esta transmigración de femia para home, o único, segundo a fama, que non caibe nas atribucións do Parlamento inglés, necesitas unha habilidade extraordinaria, e quen a realizou, calesquera que foran os seus fins, non é un ser vulgar. Este é o texto que publica Pablo Esparza para BBC Mundo alá polo 11 de novembro de 2016, baixo o título A fascinante historia de Marcela e Elisa, as pioneiras lesbianas que casaron en España, fuxiron a Portugal e acabaron na Argentina. Hola, moi boas, eu son Germán Estedes, xa sabedes, o germano a portuguesa, e aquí estades nun novo episodio express deste voso Galiportus, deste Historia e Historias, que así nos gusta chamarlle, hoxe falando de Marcela e Elisa, unha historia fantástica, centenaria xa, e que despois destes 100 anos continúa estando pois completamente da actualidade. Marcela e Elisa, pioneiras en matrimonios homosexuais. E aquí temos, como sempre, para comentar estas e outras vicisitudes, o noso historiador de garda, o noso ben querido Abraham da Orraca. Moi boas, Abraham. Hola, boas. Hoxe falando de casamentos e de casamentos polémicos, e como non, parece que nos gusta tamén andar sempre ás fuxidas entre Galicia e Portugal, para arriba e para baixo. As cousas non funcionaron moi ben para Elisa e para Marcela na Coruña, tampouco que lle fora moi alá, tampouco no Porto. Acabaron a Argentina, unha historia, como acabamos de escoitar, increíble. Sí, foi toda unha aventura para elas, non? Así... aventura dramática, ademais, non? Así de ter que, dunha banda, pois, ter que finxir ser outra persoa para poder estar con quen querían, non? E sí que dá para moito, non? Porque como intentaron construir todo ese relato, non? Dese Mario, que era unha persoa hermafrodita,
descendente de un casal protestante na Inglaterra e que chega aquí e que quer casar, non? E claro, pues foxen para Portugal, como tanta xente na Galiza, non? E por que? Bom, pues, a ver, primeiro porque Portugal está perto, e cambiar de estado, que ao final pois sí que influe moito. E tamén porque o fan nun momento no que había moito trasvase de populación entre unha e outra beira, non? Como se ten visto e se verá en sucesivos episodios historias da historia. Xa temos falado desa presenza galega, mas no caso do Porto, só 10 anos antes, nun censo que se fai en 1890, 11 anos antes entón, no Porto, de 5.476 migrantes, 3.408 persoas eran de procedencia do Estado español, e desas 3.400, entre o 60 e o 70% eran persoas galegas. E aparte persoas, pois iso, da idea de que podían ter Elisa Marcela, de entre os 30 e os 40 anos. No caso das mulleres, sobre todo, eran mulleres solteiras, porque cando estaban casadas quen emigraba era el e ela quedaba na terriña, non? E moitas veces, pois, iso que tantas veces aparece na literatura como as viúvas dos vivos e as viúvas dos mortos, non? Claro, Que... ese é un dato importantísimo. A viúva quedaba na aldea, o que emigraba sempre era el. De repente vemos... case como aquel episodio efectivamente que falábamos de Ruth Matilda e compañía, vemos como unha especie, dúas neste caso extraterrestres que chegan, que tratan de emigrar, neste caso por cuestións evidentemente homófobas. Sí, o que se deduce que chega primeiro Marcela e comeza ali a traballar, e despois chega Elisa e xa deixa de ser Mario, pasa a ser Pepe. Muda o nome e están así, pois iso, como se fosen un casal, aí como unha parella casada, mais finalmente sí que son descubertas e as autoridades españolas pois conseguen que a policía portuguesa pois as arreste. Que pasa? Que se converten nunha atracción para toda a xente dali do Porto, e tiveron que reforzar a seguranza no cárcere e todo, porque a xente pois quería ver aquelas dúas, como ti agora dixeches, dos extraterrestres, dúas alienígenas, porque eran dúas mulleres e encima unha pasándose por home, e non para ir á universidade como outros, non? Estás encima para casar, non? Todo se volve ainda máis extraño cando aparece pois esa filla que ten Marcela en 1902, xa con meses polo medio depois dese matrimonio polas terras pola terra da Soneira, non? Casan, elas estaban a parar en Calo primeiro, tamén na zona de Dumbría, por onde está fervenzado, bueno, o río Xallas, non? Que van caer aí o Ézaro, e de facto inclusive a súa memoria está nas visitas guiadas que che fan por Vimianzo, inclusive, non? Ali diante da igrexa ten aquí pararon Elisa e Marcela cando estaban a viaxar. Como ben dicías, iso, en Portugal pois son arrestadas e finalmente pois son absoltas, non hai cargos, non hai, son absoltas do que se lles impón, mas non son capaces de soportar a presión social e mediática, porque ao final sí que, bon, pensando na prensa de hoxe, pensando na prensa daquela altura, non? Da empresa que da empresa portuguesa, como escribían naquela altura, pois era puro sensacionalismo e pois acaban iso, marchando para Argentina. Sí que temos ese dado que trascende a anécdota, que é o de Norma Graciela Moure, que depois dunha busca en Google pois descubriu que era a bisneta de Marcela, non? Grazas precisamente ao libro... A neta daquela filla. Efectivamente. Pequena. Sí. Grazas ao libro. Sí, grazas a ese libro que o que ti referenciaches varias veces, do historiador Narciso de Gabriel, pois ela facendo esa pesquisa ve que sai ese libro, sai esas
o primeiro que encontré un artigo no que fala de dos amigas, no? Que parece como que non andamos no tempo, e sai unha foto de Marcela Carmen Gracia, que é o nome co que Marcela pois mora ali na Argentina, non? E realmente si é certo que se lles perde a pista no momento en que pois Marcela é en certo xeito repudiada polo marido, porque alén de descubrir o de a ver se morre dunha vez e herdo, non quería consumar o matrimonio, e entón pois hai aí unha serie de sucesos que fan que se lles perda a pista. Digamos que como tantos outros desaparecen en Sudamérica, desaparecen en Argentina, e non volvemos a ver delas até que o que comentabas aparece esta bisneta. Unha bisneta. Mas tamén non se sabe moi ben se realmente pois o que sería a filla de Marcela e Elisa pois si morou con elas, se foi dada en adopción. Iso non é algo que, ou ao menos eu non o vin en ningures. A primeira tentativa de matrimonio homosexual no Reino de España sona así moi categórico. Sí, durante moito tempo, non? Porque agora está a obra de Carlos Callón, onde xa temos eses casos na Galiza medieval, non? Exacto, historias da LGTBI na Idade Media. Sí. Tivemos tamén a sorte de falar pues, algún casal precisamente, non? Así tamén. Mais, bueno, digamos na época moderna, con rexistro civil polo medio, bueno, digamos con rexistro. Sí, de facto tivo moita... Así que houve como unha especie de revival, non, da historia cando foi pois o tema da lei do matrimonio igualitario de 2005 e aínda pois máis recentemente, non, nos distintos avanzos legislativos que ten habido. Entón son destas historias como que van nunha montaña rusa, non, que teñen eses picos de atención, volven baixar, sempre está aí, non? Sí. E mesmo tamén hai unha obra de teatro. Sí, efectivamente, da Panadeira, da compañía Panadeira, moi galardoada, moi recomendable tamén. E o filme de Isabel Coixet tamén. Pois recomendamos vos todas estas cousiñas. E como di o noso querido Abraham, esta historia que é destas historias que nunca morre, e que cada certo tempo volven sair e volven nos facer lembrar o que costou chegar onde chegamos, e o fácil que é que os dereitos se nos vayan polo esgoto abaixo. E menos mal que nos queda Portugal, non? Así neste caso, pues, Porto. Iso sempre, é a vía de escape, abres a porta e chegas ao porto. Aquí no Galiportus, historia e historias. Historia e historias. O voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.